Boas noites, señoras e señores, benvidos, benvidas. Arrancamos este mércoles 29 de xullo novamente en clave informativa aquí en As Pontes. Hoxe e ao longo dos vindeiros minutos toca repasar a actualidade municipal. Unha actualidade que, por suposto, ben marcada por un acontecemento histórico que imos ter a oportunidade de vivir mañá mesmo, porque en menos de 24 horas as 4 torres de refrigeración da central térmica das Pontes pasarán á historia. Conta atrás para as 4 torres de refrigeración da central térmica das Pontes e que en menos de 19 horas as 4 moles de formigón que escoltan a cheminea serán dinamitadas ao abeiro das labores de desmantelamento da central térmica das Pontes. Así, mañá destas horas, a paisaxe tan mítica e identificable da nosa vila mudará definitivamente, deixando só en pé a mítica cheminea de 356 metros de altura e 60.000 toneladas de formigón e que nestes momentos aínda está en proceso de ser declarada ben de interese cultural para a súa conservación e protección. Tal e como xa adelantábamos a pasada semana, a voadura dos 4 grupos será simultánea, durará pouco máis dun segundo e está programada para as 4 da tarde. Iso sí, cun estricto protocolo de seguridade e que se vai facer sentir dende primeira hora da tarde, co corte dende as 3:30 dos accesos e tramos de estradas no concello por motivos de seguridade e que se manterán cando menos ata as 4:30 da tarde. Estas restriccións afectarán principalmente a AC 861 e as súas conexións coa DP 1802, co casco urbano e cos accesos aos núcleos da Vila Bella, a depuradora ou a propia central térmica. Tamén se vai cortar o tráfico nesta mesma estrada en dirección a Ferrol, ademais do polígono dos Aéreos e a Mourela, e incluso os residentes nesta zona terán que abandonar as súas vivendas durante estes traballos, xa que se vai marcar unha zona de exclusión por seguridade. Tal e como apuntaron dende o Goberno Municipal, a explosión vai xerar un ruido semellante aos focos de artificio e vaise contar cun amplo dispositivo de seguridade para garantir o seu correcto desenvolvemento. De feito, teremos na nosa vila efectivos da Garda Civil, que tamén aportarán un helicóptero, Policía Local, Protección Civil, a Dirección Xeral de Emerxencias e Interior da Xunta de Galicia en un operativo semellante ao xa empregado na demolición das torres da central de Meirama en Cerceda. Este operativo que se vai desenvolver mañá non está lonxe da controversia, porque dende o BNG e tamén dende a Asociación en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes deron conta da súa oposición a esta medida. A poucas horas de que as 4 torres de refrigeración térmica das Pontes pasen á historia, dende a Asociación de Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes seguen a esgotar as opcións que aínda lles quedan para paralizar o derrubo. Tras reunirse onte co alcalde Valentín González Formoso en novidades da Consellería de Cultura e a Dirección Xeral de Patrimonio sobre a posibilidade de adiar esta voadura, a entidade vai organizar para mañá ás 3 da tarde unha concentración na Praza Uxío Novoneira. Dende o colectivo apuntan que con esta medida vai se perder unha oportunidade histórica para manter unha parte moi importante do patrimonio industrial local, e lamentan que non se valoren estas estructuras, o igual que acontece coa cheminea, que neste caso seguirá en pé mentras non se emita a resolución definitiva sobre a súa declaración como ben de interese cultural. A SEMADE lembran que existe un acordo plenario no que se recollía a realización dun estudo previo á demolición da central e que non se cumpriu, e que derrubar agora os 4 grupos non garante contar con chan industrial de xeito inmediato, xa que se estima que estes terreos non poderán albergar novas empresas, cando menos ata dentro de 4 anos, o que se suma tamén que as iniciativas empresariais anunciadas non se van a instalar nesta parcela. Tamén dende o BNG están a ser do máis críticos con este proceso de desmantelamento. Nun comunicado remitido aos medios nas últimas horas, a formación frontista deu conta do seu rexeitamento a esta voadura e demanda unha consulta pública aos veciños e veciñas sobre o futuro destas instalacións. Para a formación frontista, estas instalacións precisamente, igual que o xa desaparecido Parque de Carbóns, deberían terse conservado para crear o Centro Galego de I+D+I e competitividade do almacenamento enerxético ou ben o Museo da Electricidade de Galicia, entre outras propostas de aproveitamento destas infraestructuras. E hoxe tamén temos que falar de emprego, neste caso dunha situación complicada para os traballadores e traballadoras de Arteixo Telecom, porque nas últimas horas a dirección da empresa tecnolóxica ven de anunciar que porá en marcha un expediente de regulación de emprego temporal e que terá unha duración de case un ano. Arteixo Telecom porá en marcha un expediente de regulación temporal de emprego de 318 días de duración para a totalidade do plantel de traballadores e traballadoras da planta ubicada no polígono industrial de Penapurreira. Onte mesmo, os empregados e empregadas da factoría pontesa propiedade de holding de José Antonio Jainaga realizaron unha concentración diante das instalacións da empresa pontesa para dar conta ao rexeitamento a esta medida. De feito, segundo apuntaron dende a UGT, a empresa negouse a incorporar unha cláusula de garantía de emprego, o que a xuizo da central sindical é unha medida fundamental para ofrecer seguridade ao persoal unha vez remate o período de suspensión.
Tampouco dende a dirección se ofrecen medidas que permitan reducir o impacto económico que o ERTE vai supoñer nos case 80 traballadores que a día de hoxe integran a factoría e que, segundo reclaman dende a representación sindical, consideran que unha medida destas características debe ir acompañada de compromisos reais, tanto no mantemento do emprego como na mellora das condicións económicas durante a súa aplicación. E o vindeiro mes de agosto, o Lago das Pontes vai cumprir o seu aniversario número 14. Dende o Departamento Municipal de Cultura non querían deixar pasar esta ocasión e van idear unha xornada na que haberá música, actividades para os máis pequenos, incluso teatro e moitas iniciativas do máis entretidas. Regresa Mar de Lecer. O Concello das Pontes vai festexar por todo o alto o 14º aniversario do Lago das Pontes. Da man do programa Mar de Lecer, o Departamento Municipal de Cultura organizará unha xornada o día 7 de agosto co lago como escenario e onde van convivir a música en directo, as actividades de animación e os espectáculos de rúa para público de todas as idades. A festa arrincará a 6 da tarde coa actuación de Freddy Cicarnelo e que vai presentar unha proposta circense con malabares, equilibros e xogos de mans ategados do humor. Dende as 8, a compañía Troll Animación presentará o seu espectáculo Psicodelia, un pasarrúas de gran formato, con zancudos, monicreques xigantes, efectos especiais, pompas, confeti e unha coidada ambientación visual. E xa ás 9:30 teremos a música dos pontevedreses Galifunk Brass. A noite vaise pechar cun espectáculo pirotécnico ás 11 e coa sesión musical do DJ Chiña. Hoxe tamén tocaba visitar o Departamento Municipal de Educación que dirixe Tania Pardo, porque ata este mesmo venres aínda temos a posibilidade de optar ás axudas municipais á escolarización. Para este ano 26-27, o Concello das Pontes vai destinar un total de 35.000 euros que terán como destino a adquisición de material escolar, libros e incluso material tecnolóxico para os nenos e nenas ponteses que o vindeiro ano cursen estudos aquí na nosa vila. O Departamento Municipal de Benestar Social pechará este venres o prazo para a presentación de solicitudes coa fin de acollerse a unha nova edición do Programa de Axudas Municipais á Escolarización do curso 26-27. Ata o venres a 1:30 da tarde vai ser posible presentar tanto presencialmente no Rexistro do Concello como mediante a sede electrónica sede.aspontes.org o formulario de solicitude e a documentación exixida para poder contar cun dos cheques de entre 30 e 140 euros que se van destinar a estudantes empadroados nas Pontes que asistan ao centro educativo da vila ou ao conservatorio e co que poderán adquirir material escolar, libros ou equipamento informático para o curso que ven. Este ano a contía destinada a estas axudas ascenderá a 35.000 euros en dúas partidas. A primeira nesta convocatoria ordinaria e un segundo crédito para a convocatoria extraordinaria de setembro, dirixida aos e as estudantes que teñan que matricularse tralo verán. Con respecto aos requisitos a cumprir, é necesario estar empadroado nas Pontes, ter os ingresos anuais que non superen os 22.500 euros, estar matriculado nun centro educativo de primaria, educación infantil, secundaria, bacharelato, formación profesional ou no Conservatorio de Música das Pontes e estar ao corrente coas obrigas fiscais da Axencia Tributaria, Seguridade Social e co Concello das Pontes. Como apuntábamos, o prazo de solicitude remata este venres ao mediodía e as bases, documentación e formularios de participación pódense recoller no Departamento de Benestar Social ou descargarse dende a web aspontes.org. E hoxe viaxamos ata Lesneven, porque ali xa están os 28 veciños e veciñas das Pontes que este ano participan nun novo intercambio entre os dous concellos irmáns. Os 28 veciños e veciñas que este ano se sumaron á viaxe de irmandamento entre as Pontes e Lesneven xa están en terras bretonas. Onte completouse con éxito unha viaxe que rexistrou algún que outro contratempo, xa que os incendios, neste caso que se produciron en Francia nos últimos días, obrigaba a desvialos da roita inicial e sumar 200 km máis de rodeo e itinerario inicial, provocando un retraso dunhas 2 horas na chegada ao punto de descanso en Burdeos deste primeiro día de viaxe. Tal e como explicou a presidenta da Irmandade das Pontes Lesneven, Sara Ramos, malia este contratempo, onte se retomaba xa sen problemas e con normalidade a viaxe coa chegada a Lesneven preto das 8 do serán, onde a comitiva pontesa foi recibida cun grupo de música tradicional. Tras establecerse coas súas familias de acollida, hoxe a mañá foi xornada libre, cun xantar no Espazo Natural de Santa Gildas e pola tarde tivo lugar a tradicional recepción no Concello de Lesneven, na que en representación do Goberno Municipal pontés acudiu a Edil de Cultura Lorena Tenreiro. Para mañá, o programa deseñado polo Comité de Jumelaxe incluirá a visita ao Parque de Recreo dos Tres Curas e a manufactura de Morlaxe para pechar a xornada no Fesnós ou no Festival dos Xoves do Porto de Brest. E se vostedes forman parte da campaña As Pontes o Camiño Sostible, saiban que mañá no local social de veciños, neste caso das Campeiras, vai ter lugar un novo reparto de composteiros domésticos. A semana de xornada incluirá unha breve explicación sobre o seu uso e o tipo de elementos que se poden botar neste caso neste composteiro para crear un compost de calidade.
A campaña As Pontes o Camiño Sostible da mañá un novo paso na súa andadura e que a Asociación de Veciños das Campeiras será escenario dunha nova entrega de composteiros domésticos ás persoas anotadas nesta iniciativa. O obxectivo novamente é comprometer os veciños e veciñas das Pontes co medio ambiente e coa xestión responsable dos refugallos domésticos. Así, das 8 da tarde, o local da Rúa Cobelos acollerá un encontro no que, para garantir o éxito do proceso nos fogares participantes, se vai ofrecer unha sesión explicativa con pautas básicas para obter un compost natural e de calidade, detallando que tipo de materia orgánica se debe depositar e cal hai que evitar a toda costa. Asemade, tamén se vai explicar como realizar a ensamblaxe do composteiro, un proceso do máis sinxelo. Dende o Concello, o principal impulsor da campaña, lembran que o programa segue aberto a incorporación de novos participantes, tanto no que respecta aos composteiros domésticos como a campaña do colector marrón. Así as cousas é que as persoas interesadas en sumarse a calquera destas dúas iniciativas aínda se poden anotar na web ocamiñosostible.org. E imos agora a falar dun nome propio, o de José Rodríguez, porque o instrutor de defensa persoal de As Pontes vende facerse co número 1 de ventas na plataforma digital Amazon do seu primeiro libro dedicado á defensa persoal para mulleres. O libro El arte de salir ilesa, de José Rodríguez, vende a alcanzar o número 1 en vendas en Amazon, o que consolida a primeira obra do instrutor de defensa persoal das Pontes como unha das lecturas máis demandadas no ámbito da seguridade e do autocuidado. El arte de salir ilesa aborda a defensa persoal dende un prisma realista e eminentemente práctico, alonxándose dos mitos do combate e centrándose en dar ferramentas efectivas ás mulleres para xestionar situacións de risco. E que, tal como apuntaba nos seus estudos o instructor, o éxito real nunha situación de perigo radica en minimizar riscos e garantir a integridade física. Eso, a mellor defensa é fuxir, é o que enseñamos principalmente. A fuxir de situacións e a evitar situacións. Prevención. O primeiro que presentamos e enseñamos sempre é a prevención, porque se non te metes nun conflito non fai falta salir. Entón, eso é fundamental. José Rodríguez acumula xa máis de 3 décadas dedicado ao mundo da defensa persoal e cunha dilatada experiencia na formación de milleiros de persoas, entre elas mulleres, membros dos corpos e forzas de seguridade do Estado, vixiantes de seguridade e diferentes profesionais que desenvolven a súa actividade en entornos de risco. A isto hai que sumar que no 2009 creaba o seu propio método de defensa persoal, adaptado á vida cotiá e aos escenarios de ameazas reais que está a ser obxecto de multitude de seminarios de defensa persoal feminina por toda a provincia, en os que se ensina a recoñecer os sinais de alerta, evitar erros habituais que aumentan a vulnerabilidade, mellorar a seguridade nos desplazamentos, actuar dun xeito máis eficaz baixo presión e comprender que a autoprotección comeza denantes de que exista o contacto físico cun agresor. De feito, este foi o punto de partida del arte de salir ilesa, unha primeira publicación a que seguirán, tal e como apuntaba o autor, outros 2 traballos, un centrado especificamente nas forzas e corpos de seguridade e un terceiro para o público en xeral. Levo escribindo un libro desde o ano 2009. Escribí un libro, tiña un libro, ahora con ese libro que tiña escrito sobre o sistema noso, que eu fundei un sistema no 2009 que é o Hankrafu, que é Kung Fu Kempo Krav Maga, principalmente, máis outras artes marciais, e ese libro dividido en 3 partes, e agora sacamos a primeira, que é o tema solo para mulleres, depois teño un segundo, que estou xa en medias, que é un tema policial, é un operativo policial, solo especialista para... E depois o terceiro, que será, si chegamos aló, un para ambos géneros, ¿no? para todo o mundo. Con este número 1 en Amazon, José Rodríguez reafirma a necesidade de divulgar a cultura da prevención e a seguridade dende un enfoque pedagóxico e accesible a todo o mundo. Seguimos, porque esta fin de semana As Pontes tamén vai estar do máis presente nunha nova edición do Festival Tradicional de Pardiñas en Itiriz. De feito, 11 nenos e nenas da nosa vila foron premiados nunha nova edición do concurso de debuxo, creación literaria e fotografía impulsado pola Asociación Xermolos e responsable da organización deste evento. A edición número 47 do certame infantil e xuvenil Terrachá de Artes Plásticas, Musicais e Escritas, e que cada ano impulsa a Asociación Xermolos de Guitiriz, vai ter As Pontes como unha das súas grandes protagonistas. 11 rapaces e rapazas da vila resultaron premiados nas distintas disciplinas de debuxo, fotografía, banda deseñada, música e prosa, que cada ano compoñen este concurso coa fin de fomentar a creatividade en galego dos máis novos. Por categorías, na modalidade de debuxo de educación primaria resultaron premiados os estudantes da Fraga Noa Castiñeiras, a integrante do
do Taller Artístico Comeluz Baira Fernández e o grupo do Colexio da Madalena, formado por Mateo Fernández, Uxía Villasuso, Lucía Cabarcos e Kilian Díaz. Na categoría de cómic, o mellor proxecto segundo o xurado foi o de Lara Meneiro, estudante do IES Castro Daúz, e tamén a alumna do Taller Artístico Comeluz. E na categoría de Educación Secundaria e Bacharelato, houbo premio para os 2 centros educativos da vila. Así, Iria Vázquez, Pedro de la Fuente e Naira Dorado, do IES Moncho Valcarce, compartían o recoñecemento co estudante do Castro Daúz, Adrián García. En canto á entrega de premios, esta será o vindeiro día 2 de agosto ás 7:30 da tarde, dentro do programa de actividades deseñado este ano polo colectivo Xermolos con motivo da edición número 47 deste Festival de Guitiriz, e que é todo un referente da cultura e da tradición galega en todos os seus campos. E hoxe nos deportes, tempo para falar de piragüismo, porque o Grupo Xuvenil de Piragüismo segue a colleitar éxitos, neste caso da man das súas categorías de base e dunha nova proba incluída no Circuito Provincial de Deputación da Coruña. O Grupo Xuvenil de Piragüismo sumou a pasada fin de semana 3 novos metais na segunda proba incluída no quinto circuito de Deputación da Coruña en categorías de base e que se disputou en Ames coa participación de 11 clubes. Na final a Levín A, Unai Penabad atravesaba a liña de meta en primeira posición, parando o crono en 7 minutos 26 segundos. A 2 segundos quedou Nuno Castro, dos Ribeiras do Tambre, como terceiro clasificado, a case medio minuto do gañador, o padexeiro do Narón, Nizan do Pico. Na final B, tamén un pontés, neste caso Javier Filqueira, subíase o máis alto do podium tras percorrer os 1.500 metros da proba en 7 minutos 59 segundos, seguido do naronés Lucas Díaz, con 8 minutos 36 segundos, e de Marco Vilar, do Náutico de Miño, que foi terceiro cun tempo de 8 minutos 57 segundos. En Benxamíns, na final A, Martín Ferro acadaba a prata tras atravesar a liña de meta 9 segundos do gañador da proba, André Tubío, do piragüismo de Rianxo, cun tempo de 8 minutos 56 segundos. Completando o podio, un integrante tamén do Rianxo, Óscar Fernández, tan só 2 segundos por detrás do padexeiro pontés. Con estes 3 novos metais, o Grupo Xuvenil foi quinto no medalleiro da proba, que encabezou o Ría de Betanzos con 12 medallas, seguido das 10 do Náutico de Miño e as 7 logradas polos Ribeiras do Tambre. A seguinte cita dos deportistas ponteses vai ser xa na casa o día 8 de agosto, porque as Pontes vai acoller a terceira proba puntuable para o Campeonato Provincial de Categorías de Base e que novamente vai estar organizada polo Grupo Xuvenil de Piragüismo. Pois así rematamos, señoras e señores. Como sempre, un placer compartir con vostedes estes minutos, agradecerles a súa confianza nesta casa e lembrarles que a información continúa na web aspontes.org e nas redes sociais do Concello das Pontes. Nos volvemos mañá, 9:30 da noite, aquí cita obrigada na televisión das Pontes. Teñan moi bo descanso.